Ola, que tal? Como están? Benvidos unha semana máis a Estelaes. Seguimos con a nosa rolda de entrevistas cos voceiros das forzas parlamentarias galegas. Hoxe está connosco Yolanda Díaz, a vicevoceira de AGE, de Alternativa Galega de Esquerda e coordinadora nacional de Esquerda Unida. Señora Díaz, grazas por aceptar, como sempre, o convite. Benvida a Correo Televisión. Grazas a vos, é un placer estar unha vez máis convosco. Bueno, permítame que comecemos falando de cuestións alleas ao seu traballo como vicevoceira de AGE. Hai moitísima expectación, e vostede entenderá aquí en Compostela, por saber se Martiño Noriega, alcalde de Teo, co-voceiro de Anova, unha das forzas que integran AGE, dará o paso de presentarse a esas primarias de Compostela Aberta para elixir candidato á alcaldía. Esta semana dicía Beiras nunha roda de prensa no Parlamento que AGE como grupo non ten opinión ao respecto. Espero que vostede hoxe, que tamén ven como líder de Esquerda Unida en Galicia, me diga algo máis, non, sobre esa posibilidade. Martiño sería un bo candidato á alcaldía de Santiago? Eu comparto a expectación e me gustaría saber se iso vai a ser así. En todo caso, xa falei, digo dúas cousas de Martiño Noriega. A primeira, que é unha persoa que aprecio e que quero ben, e a segunda, que é un bo político. E aí quédome. Xa digo, comparto a expectación para saber o que vai pasar. Ten boa relación persoal con el? Sin lugar a dúbidas, eu creo que se coñece e unha persoa que quero ben e que aprecio, e non sempre nestes tempos se pode dicir isto, non, dos seres humanos. Por tanto, por suposto, Martiño Noriega no persoal, que é o máis importante, non, na vida, nas relacións persoais, dende logo é unha brava persoa e contará co meu apoio na súa vida persoal e, por suposto, na súa vida política. As malas linguas din que debe de estar vostede case empurrando para que dé ao paso ese despexe o panorama de cara ás eleccións autonómicas. Isto é ser moi mal pensado? Bueno, creo que sí, non? Sobre todo porque non coñecerme, non? E seguramente, e en segundo lugar, porque están errados. É dicir, en primeiro lugar, eu creo que hai unha figura que é relevantísima no noso país, que é Xosé Manuel Beiras, que está aquí e que vai seguir estando, e, dende logo, que contribuiremos colectivamente para que siga aportando luz a este país. Por tanto, insisto, creo que me coñeza, non? Sabe perfectamente que non é o meu estilo e, sobre todo, moito menos non pensar en colectivo. E, ademais, creo que o demostrei, non? Porque podemos lembrar que cando foi o debate das listas de AGE, non? Que houve un debate fondo sobre quen encabezaba, así para arriba, para baixo, pero non somente eu, os meus compañeros e os compañeros e compañeras da Nova, eu creo que estivemos á altura das circunstancias e demos un paso atrás e soubemos xogar o rol que nos tocaba xogar, non? Por tanto, creo que son malas linguas e, de logo, nunca contribuirei a facer da política, non? Pois unha especie de xogo sucio, non? Non é o meu estilo. Daquela fora dixera vostede número 1 pola Coruña, non? Renunciou, foi Xosé Manuel Beiras, non? Claro, e volvería a facelo, quero dicir, fíxeno moitísimas veces na miña vida, na miña organización, e non teño inconvinte. Creo nos proxectos colectivos, creo nas persoas, e creo, sobre todo, que no ben común, non? E, por tanto, sen lugar a dúbidas, pelexar non por postos é unha cousa fea, non é grato, e, en segundo lugar, ademais, hai cuestións que non son discutibles, é dicir, hai persoas, neste caso, o rol que xoga Xosé Manuel Beiras, pero digo sempre na miña organización política, o rol que xoga Julio Anguita, non? Que, digamos, como son dúas personalidades tremendas que, ademais, aportan, insisto, luz nos debates teóricos, pero tamén prácticos que se están a producir na esquerda, non? Por tanto, hai cuestións que non se discuten. Bueno, falando de Compostela Aberta, a min chama a atención que hai escasas datas celebraba Esquerda Unida unhas primarias para elixir candidata á alcaldía, unha candidata, María Rozas, estivémolo aquí en Correo de Televisión hai pouco. Bueno, faise estrano, non? Por unha banda se negocia un pouco esa candidatura de Unidade Popular en Compostela Aberta, por outra banda Esquerda Unida ten a súa propia candidata á alcaldía. Bueno, isto como se explica aos cidadáns? Bueno, moi sinxelamente, o que están reflectindo estes tempos é que a cidadanía quere participar. A militancia activa das organizacións políticas son unha parte sustancial da cidadanía, non son a cidadanía, non? Por tanto, que fixo Esquerda Unida? Pois, efectivamente, unhas primarias que, ademais, foron abertas e nelas votaron simpatizantes, non? Por tanto, dimos un paso cara adiante e presentamos, digamos, un debate sobre modelos distintos. Neste caso se presentaba a compañeira María Rozas e tamén o compañeiro Xaime Golpe, non? Para pular, non? Por unha candidatura que xa adiantábamos, non houbo engano para a cidadanía, que iba a ser unha candidatura que iba a confluir
con os distintos procesos de candidaturas populares, non? Por tanto, o normal que fixemos, primeiro, digamos, que a nosa organización e os simpatizantes decidiron quen debería ser a persoa que encabezase ese proxecto e despois iremos con absoluta naturalidade, como estamos facendo en todos os sitios, na Marea Atlántica, en Ourense, aquí en Compostela, pois despois a cidadanía, nese proceso de Compostela Aberta, decidirá quen son as persoas que queren que vayan, digamos que a modo de voto preferencial nas listas electorais para Compostela. Por tanto, un proceso de participación. Si hai algo sustancial neste momento histórico é que estamos nun momento de ruptura, fíxose unha fenda nas eleccións europeas que convulsionou o público, a política do noso país e do noso Estado. Agora o que imos traballar é para que esa fenda se ensanche e rache con este sistema que, dende logo, está finiquitado e, por outra banda, sen lugar a dúbidas, está reflectindo que a política é importantísima para a cidadanía, que a xente quere opinar, que a xente quere participar, que a xente quere ter voz e, ademais, quere ser corresponsable da toma de decisións. Por tanto, é moi relevante que haxa votos preferenciais en todas as organizacións políticas. Teño que dicir tamén que Esquerda Unida foi pioneira na incorporación de primarias. Lembrade nos tempos de Julio Anguita, nos anos 90, xa fomos a primeira organización do Estado que formulou primarias. Lembraredes naquel caso que mesmo daquela deputada Cristina xogou Almeida, xogou un rol moi relevante. Por tanto, forma parte do ADN de Esquerda Unida e forma parte dos procesos sociais nestes tempos. Depende como se fagan esas primarias. Mire o PSOE aquí en Compostela, as feridas que deixaron esas primarias. Efectivamente. Dende logo, as primarias teñen que supor dúas cousas, que as persoas son moi importantes en política, igual que non é o mesmo que se presente unha muller a que se presente un home. Por tanto, os rostros, as culturas persoais, digamos que os sesgos, as maneiras de facer as cousas son relevantes. Por tanto, claro que cada persoa deixa a súa pegada polo camiño, pola andaina política, non? E, por tanto, son relevantes. Agora ben, as primarias trátase dentro dun proxecto político de non competir dentro da organización e moito menos fracturar, senón ser cooperativos. Si sirven para xustamente o exemplo que puñas, que eu creo que é evidente, para dividir e rachar a organización, pois flaco favor nos estaríamos facendo. Por tanto, eu creo que hai unha nova cultura política nas organizacións políticas que ten que pasar pola cooperación, non pola competición, por facerse transversais, por facerse horizontais e, dende logo, por xogar un novo rol. Eu dicía estes días, é dicir, está convulsionado todo, pero é certo que as organizacións políticas seguen funcionando como no pasado século, no século XX, por ser amable. Pois eu creo que hai que dar un paso máis e, dende logo, hai que deixar as xerarquías, que, en todo caso, na nosa cultura, por exemplo, nós non somos secretarias nin secretarios xerais, nós non mandamos, nós somos coordinadores e coordinadoras, planificamos e coordinamos un traballo colectivo e, dende logo, nese camiño creo que vai a solución dos novos tempos. Bueno, falamos das mareas e dísenos que son candidaturas de unidade popular, candidaturas cidadás, pero o que vemos é que son unha mera suma de siglas, coalicións de partidos. Bueno, eu creo que non sei se desvirtúa un pouco a mensaxe que se lanza. Bueno, creo que non é certo, non? En primeiro lugar, sería longo falar das 7 mareas que temos aquí, pero creo que non é certo. É certo que hai persoas que participan nas mareas que teñen militancia política, non? Seguramente, pero que o problema... Case todas, non? A meirande parte. Bueno, eu coñezo ben, creo que case todas as mareas, e hai unha pulsión, insisto, cidadá por participar. E ademais eu creo que ímolo ver, é dicir, cando arranque a campaña electoral, imos ver como esas mareas, en este caso Compostela Aberta, vaise inmediatamente, en canto teñamos un home ou unha muller, que seña cabeza de lista, e en canto disparemos e a andaina política, imos ver como automáticamente van ser convertidas en candidaturas do cambio, da ruptura e, por tanto, dun novo municipalismo, de un proxecto político para a xente, e veremos como se van disparar, o que vai indicar que a cidadanía si forma parte deses procesos colectivos. Por tanto, eu creo que non é correcto dicir eso. E, en segundo lugar, claro, é que a xente normal ten militancias partidarias e apartidarias. Quero dicir, a xente normal son suxeitos políticos. Todos
todos e todas somos suxeitos políticos, temos opinións, afortunadamente, non? Hai xente que a menos, non? E de feito están os datos públicos sobre isto, que temos militancia partidaria, e hai xente a máis que exerce política todos os días como cidadá, pero que non ten unha inscripción partidaria. E eu creo que hai moitísima xente en todas as mareas, en Compostela Berda tamén, que está participando como un cidadá ou unha cidadá máis, non? Por tanto, a mí me preocupan máis outras cousas. Por exemplo, sei que hai un déficit de participación de mulleres e a mí me preocupa máis, por exemplo, que estamos facendo mal, e fíxate que fago unha autocrítica, para que nos procesos de candidaturas de Unidade Popular as mulleres non poidamos participar, non? Isto é unha reflexión que lance e exerzo como autocrítica. Por qué? Pois seguramente podo intuir que seguramente as horas de reunión ou mesmo como alongamos as discusións son complexas para unha persoa, no meu caso, pois unha nai que ten unha filla que se chama Carmela, é dicir, como participan. Por tanto, me preocupa máis que haxa esa eiva de participación femenina nos procesos de discusión colectiva que seguramente o resto, porque, insisto, creo que a maioría dos seres humanos non teñen a inscripción partidaria. Supoño que tamén lle preocupa que se avance ben no modelo de cidade que se vai defender, non? Porque parece que nos estamos quedando en debates superficiais e hai que pensar no modelo de cidade que se propón. Non hai nada máis fermoso que traballar na cidade de un. Non hai nada máis fermoso que poder ver como se abre unha escola infantil. Non hai nada máis fermoso que emprender un proxecto de alfabetización, por exemplo, para persoas maiores ou xentes que teñen problemas de aprendizaxe. Non hai nada máis fermoso que rescatar as cidades para a xente do común. Por tanto, o municipalismo tamén está en cuestión. O municipalismo convertiuse nestes tempos de neoliberalismo brutal en nun auténtico negocio, mesmo si falásemos, e sei que o facedes, é dicir, con secretarios e secretarias de concellos, con interventores e con interventoras de concellos, nos están dicindo que realmente estamos gobernados polas multinacionais. Son as mesmas empresas, todas e cada unha delas, as que están invadindo os 8.000 concellos que ten o Estado español e os 314 concellos que ten Galicia, é dicir, Clece, cos distintos nomes que ten Clece, Dragados, Urbaser, todas as empresas son as mesmas. Por tanto, hai que deixar de facer negocio para traballar para a xente e facer cousas humildes. Non se trata de facer a cidade da cultura. Hai que combatir ese modelo político. Non se trata de facer obras faraónicas. Trátase de que teñamos escolas infantís, trátase de que teñamos persoas maiores que teñan calidade de vida con decencia, con dignidade. Trátase de que as mulleres, cousa para traballar, é dicir, pois podan ter espazos de conversa, espazos de encontro, mulleres que podan, por exemplo, nos tivemos unha experiencia fermosísima en Ferrol, non? Pois o que decía antes, mulleres que nunca foran a unha exposición de arte contemporáneo, non? É dicir, non hai punto de comparación estar no Parlamento galego con estar, digamos que remangada traballando pola cidade de un... Coñeces dúas experiencias. Por eso digo, é dicir, eu sei que non lle gusta a xente, é dicir, a xente prefire o parlamentarismo, porque é moi limpo o parlamentarismo. O parlamentarismo está un no Parlamento, fai normas, non te tocan, non te insultan. Eu creo que non hai nada máis maravilloso que ir pola rúa e que te coñezan os teus veciños, te digan, Yolanda, isto está moi ben, ou isto está moi mal, ou este bache. Eso é maravillosísimo e, sin lugar a dúbidas, creo que é o labor que temos agora mesmo. Por tanto, eu insisto, non vou votar en Compostela, teño familia en Compostela, pero eu sei que cando esa candidatura de Compostela Aberta arranque coa cabeza de lista que decidan, non? Os compañeros e compañeiras desta Compostela Aberta, se irradiará como unha candidatura do cambio e, por suposto, Compostela estará libre, non, de corrupción, e Compostela, que pois nada máis nada menos que a capital do noso país, dende logo abrirá as fiestras e dirá que queremos decencia e que queremos algo tan fermoso, tan bonito como é facer cousas bonitas e de verdade, non? É dicir, cousas como o emprego, cousas como o que lle preocupa a xente, é dicir, que a xente non lle corten a luz a final de mes. O básico, non? O básico, é dicir, nestas andamos, non? Por tanto, eu defendo o municipalismo. Bueno, dicía vostede que no Parlamento non se insulta, no Parlamento sí que se insulta, témolo visto, esta legislatura
Sobre todo, sobre todo, e tamén as bancadas do seu grupo. Eu teño recibido da maior instancia deste país, que é o señor Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia, os insultos que nunca pensei ter recibido, é dicir, chamarme que son peor que a Santa Inquisición, eu non minto, é dicir, está aí nas hemerotecas, como o máis bonito que me dixo o presidente da Xunta de Galicia, ou dicirme que son peor que 30 anos de terrorismo de ETA. Bueno, claro, eu chego a miña casa e o meu compañeiro Andrés queda abraiado e asustado, non, das cousas que se din por parte da presidencia da Xunta de Galicia. Por tanto, eu creo que o nivel pono sempre a máxima autoridade. É como unha dirección de orquestra, non? A mí que me gusta a música, tamén a música clásica, é dicir, quen dirixe a orquestra marca a pauta. Si quen dirixe a orquestra este é o seu xeito, non, de dirixirse a unha voceira, non, do Parlamento, pois, bueno, creo que, dende logo, non é nada noble, nin é constructivo. Bueno, logo volvemos á cuestión do Parlamento, pero volvendo a falar das candidaturas e das coalicións, Ague montouse en tempo récord, foille ben nas eleccións, logo se viron problemas internos. Digo, precisamente, porque estamos falando das mareas e de que a mensaxe que vai lanzar o PP nesta campaña vai ser clara, non? Estamos nós, está o PP e logo está o caos. Sí, que evidente. Eu creo que eso xa, non, hai cousas moi interesantes, non, que están xurdindo por parte dos equipos do señor Alberto Núñez Feijóo, non, é dicir, están asustados. Están moi asustados porque saben que perden as cidades, están asustados porque saben que hai deterioro e están asustados por unha realidade e é que as políticas do Partido Popular de recortes, de empobrecemento masivo, de destrucción de emprego xa están causando rechazo nas súas bases sociais e electorais. E isto non o digo eu, isto está dicindo o CIS e, por suposto, os distintos Pedros Arriolas das distintas autonomías do Partido Popular, tamén en Galicia, sabeno perfectamente. Por tanto, están asustados. E están manexando bellas fórmulas. Isto de ou o Partido Popular, ou o caos, ou a Unidade Popular, ou un feixe de cuestións que van a dirixir, que a efecto boomerang, vai ter efecto boomerang e, dende logo, non vai servir como noutras ocasións. É dicir, a xente xa non ten medo. Perderon o medo, xa perderon as súas casas, perden os empregos, non teñen prestación por desemprego grazas ás políticas que practica o señor Feijóo e a señora Mato. Non teñen capacidade para que vivan con decencia. Os datos de Cáritas volven a sair nestes días. Son tremendos e terribles para un país como Galicia. É dicir, eu peleo para ter e vivir nun país nos que os nenos e as nenas señan cultos, accedan a un recurso fundamental como é a cultura, é fundamental, por eso somos seres humanos, pero en segundo lugar, un país nos que as nenas e os nenos teñan garantidos os seus dereitos fundamentais. Hoxe, eso está en risco en Galicia, e eso chegou xa a esas maiorías que antes lideraba o Partido Popular. Por tanto, empregarán todo tipo de campañas, dirán que si, bueno, que si discutimos. Si discutimos, a esquerda discute moito, pero somos capaces de ser responsables e poñernos de acordo. É dicir, o caso Ague, si foronse dúas deputadas, pero Ague é unha ferramenta que, dende logo, que goza de boa saúde e, a pesar de todos os intentos que fixeron, de que se nos íamos a levar mal, que se non nos entendíamos, que se viñamos de distintas culturas políticas, uns nacionalistas, outros independentistas, outras, como a min, federalistas. Aquí estamos e toda a prensa deste país sabe hoxe, xa deixaron de facer, digamos, que oco por aí, sabe perfectamente que temos unha magnífica relación, que non hai estridencias máis que as propias de calquera colectivo humano e, por tanto, vamos a seguir traballando. É normal debatir. Eu sei que para o Partido Popular, que practica o dedazo, non? Pois claro, isto é impropio, pero no ADN da esquerda está a pluralidade e o que toca agora é simplemente convertir nun auténtico privilexio as distintas concepcións que temos da vida e da política. Por tanto, o coral enriquece e non é un obstáculo. O que temos que decir é que o obxectivo é fixar unhas prioridades para gobernar este país e as nosas cidades. Claro, a cuestión é que pasa o día 25, non? Vostedes din que se non hai maiorías absolutas non permitirán que goberne o Partido Popular, é dicir, facilitarán a investidura, por exemplo, dun alcalde socialista e logo estarán vostedes na oposición, porque vostede ten experiencia do que é gobernar co PSOE e a experiencia no seu caso foi negativa, quero dicir, porque ese acordo en Ferrol acabou rompendo, non? Sí. Eu, bueno, isto que dis é unha reflexión que fixen eu a título individual, a mí se me preguntasen, foi Xavier Ares, en particular, preguntoume nunha cidade concreta, en Vigo,
que a todas luces non as enquisas din que son tendencias nada máis, bueno, que pode repetir Abel Caballero como alcaldable, como alcalde, e eu contestei Yolanda Díaz a título persoal, dende logo daríalle a investidura e pasaría a oposición. Creo que son non ten por que ser en todos os casos. Non, sobre todo porque eu votarei na miña asamblea, dicir que tócame un voto e non podo decidir nada máis, non? Pero creo que sí, por que? Porque o Partido Socialista forma parte do problema. O bipartidismo forma parte dos problemas que temos. Pensade que o 80% das decisións relevantes, e de relevantes falo das cuestións económicas, falo do emprego, de cousas que son as cousas de comer, que son as cousas sustanciais, adóptanse na Unión Europea, nunha Unión Europea fallida, pero nunha Unión Europea no que o Partido Popular e o Partido Socialista, insisto, no 80% dos casos votan de común acordo e, sobre todo, comparten esas políticas da chamada estabilidade económica e do déficit cero. Cando un partido político di que a súa estrategia é pasar polo déficit cero, é dicir, priorizar o pago da débeda como consecuencia do déficit, o pago da débeda por enriba das necesidades vitais do ser humano, e que está automáticamente preso. Son políticas que van a impedir cambiar o ciclo económico e, ademais, van a impedir sustancialmente mudar a realidade da xente. Por tanto, creo, sinceramente, que o Partido Socialista, non a xentes de ben que forman parte do Partido Socialista, que gustarían que a súa dirixencia non actuara como actúa. É dicir, eu sei, por exemplo, na nosa experiencia, que tamén rachou, nos votaron do goberno, non? En Andalucía, é dicir, a experiencia andaluza das leis que temos adoptado de expropiación de vivendas baleiras aos bancos, de leis antidesafizamentos, un montón de cuestións son avaladas con absoluto cariño e rigor pola militancia socialista. Por tanto, eu sei que a militancia socialista é unha cousa e a dirixencia é outra. Por tanto, forma parte do problema, e eu, se me preguntasen, decidiría isto, pero, por suposto, non me vai tocar a min decidir sobre esta cuestión. Nin sobre o que vai pasar en Compostela. Non, tampouco. Bueno, estamos xa case chegando ao final da entrevista, non falamos aínda de Podemos, que isto é algo moi raro, non? Que vai cambiar en Izquierda Unida, en Esquerda Unida, tras a irrupción de Podemos no escenario político? Vostede non era as máis críticas con Podemos, non? Hai xente no seu partido que é bastante máis crítica que vostede. Vostede di hai que darlle tempo e é bastante, bueno, os ve con non malos ollos, non? Bueno, imos ver, eu creo que o fenómeno Podemos é un fenómeno social, non? O que soubo é ler, como fixo Ague, por certo, facer unha boa diagnose, unha boa foto, non? Do que estaba pasando no noso Estado, e dende aí construir unha ferramenta política, non? Pero é certo que o meu enemigo non é Podemos, faltaría máis, eu combato dende logo o bipartidismo e esas organizacións políticas que practican accións contra as clases populares e contra as clases traballadoras das que son filla, sei perfectamente do que falo, e, dende logo, non é Podemos. Aí non me preocupa en absoluto. O que é certo é que Podemos ten un debate que imos ver onde deriva, é dicir, como dixo, pois hai bastante tempo nun artigo Xosé Manuel Beiras, unha auténtica incógnita, e imos ver como camiña Podemos, pero, insisto, eu non son, dende logo, das que penso que o obxectivo a batir é Podemos. En absoluto, imos ver o que sucede, e, en todo caso, o que é certo é que agora mesmo nas europeas hai unha acumulación de forzas na esquerda sustancial para poder conseguir que esa fendiña que se fixo no sistema, insisto, se ensanche. O que imos ver, claro, é determinante saber si Podemos está por ensanchar esa fenda ou si Podemos quere, de maneira natural, sustituir un bipartidismo por outro. E isto é o que está en xogo, é dicir, o que está pasando, por exemplo, en Madrid, non? É dicir, este último proceso, co proceso de convocatoria por Madrid, é dicir, claro, do que non se trata é de que Podemos converse consigo mesmo, é dicir, eu non comparto eso. E hai un problema de responsabilidade histórica, porque, insisto, si coincidimos en que hai acumulación de forzas na esquerda suficientes para pegar, non? Digamos, un acelerón cara a mudar as políticas que se están a practicar, si unha forza que ten un nivel electoral relevante, falo de nivel electoral, non participa neste proceso, pois seguramente terá tamén responsabilidades históricas e seguramente nos equivocaremos colectivamente. Eu vou traballar colectivamente
para candidaturas de Unidade Popular para confluir coas distintas esquerdas, que son plurais e que temos matices e que non somente é Esquerda Unida, hai outras organizacións da esquerda, está a Nova, pero están outras organizacións fraternas en Cataluña, no País Valencià, en Andalucía tamén hai máis vida a parte de Esquerda Unida. Por tanto, ou podemos entender que ten unha responsabilidade brutal sobre o que vai pasar, ou seguramente, insisto, nos equivocaremos, pero o que non comparto é que a converxencia seña converxer con Podemos ou non ser nada, porque eso chámase de outra maneira. Que quizás está un pouco subidos a parra, non? Que escoitar a Pablo Iglesias dicindo que ele é o líder da oposición parece que, bueno, é chamativo, non? Cando menos. Chamativo cando menos. Eu que coñezo ben a Pablo Iglesias, que como sabedes teño unha fonda amizade, e quero ben, bueno, eu creo que a humildade é unha ferramenta necesaria na vida e sobre todo na política. Por tanto, creo que hai aseveracións que seguramente terán costes tamén para eles e creo que non son correctas. Pero non son correctas non por nós, senón, insisto, porque hai unha pluralidade ideolóxica e unha pluralidade de organizacións políticas que creo que, dende logo, non comparten o que aseverou tallantemente Pablo Iglesias. A ver, respostas breves que temos pouco tempo. Estás satisfeita do traballo realizado por AGE, tan cuestionado tamén nesta legislatura? Sin lugar a dúbidas, e máis atrevo-me a dicir algo que non di o Partido Popular, non? Pero din por detrás, dende logo que facemos un traballo fondo, e mesmo non os traballos orzamentarios ou os traballos do debate do Estado da Nación, bueno, recoñecen que, dende logo, foron destacados, o que pasa que nunca o van dicir en público, é dicir, que saben perfectamente, din outra cousa, din que fan vostedes espectáculo que non van propostas, claro, por exemplo. pero de eso se trata, pero o perigo non a combatir, sin lugar a dúbidas, é a Alternativa Galega de Esquerda. Un se mide, isto dicía sempre Julio Anguita, en función da forza do inimigo. A oposición para Alberto Núñez Feijóo é a Alternativa Galega de Esquerda. Con isto digo todo. Bueno, interesáballe, non? En todo caso... Non, eu creo que non lle interesa, simplemente é que eles teñen clarísimo que, dende logo, hai un labor fondo, no teórico, incontrovertido por parte do Partido Popular, no que traballamos con absoluto rigor, e vou non decir, saben perfectamente que temos un equipo económico do mellor que temos do que hai en Galicia, e desme permitir aquí eu que teña... Que non sexa humilde. Non, vou non decir así, porque eles sábeno perfectamente, temos un equipo relevantísimo en sanidade, en educación, en moitas cousas, e saben perfectamente que as nosas iniciativas son serias e rigurosas. O que sería normal nun país normal é que isto fora obxeto non de esta agresividade no Parlamento, non de un debate de ideas. É dicir, é lóxico que teñamos modelos políticos diferentes. É lóxico que o Partido Popular defenda unha cousa e é lóxico que nos defendamos outra cousa. É lóxico que nos digamos que nos parece unha auténtica estafa ter regalado directamente Nova Galicia Banco a módico precio de 600 millóns de euros sin pagar o prezo total cando acaba de ter 1.157 millóns de euros de beneficio, e eles poden dicirnos que eles defenden, pois, como son liberais, pois efectivamente os dividendos das empresas privadas. Isto é normal, forma parte, digamos, dos distintos modelos de país que temos. O que non é normal é o insulto ou a descalificación pretendida para ocultar, sin lugar a dúbidas, iniciativas que son relevantes, sobre todo porque sí que forma parte da estrategia do Partido Popular ocultar os datos que reflicte a Alternativa Galega de Esquerda. É dicir, eu non fun quen, e sendo consciente, podería facer rapidamente nestes 2 anos as sesións de control preguntando sobre elementos relevantes da política nacional. Non me ten contestado a nada o señor Alberto Núñez Feijóo. Sí, contestoume hai 2 sesións de control, cando lle cuestionei o retraso económico que leva o noso país segundo os datos que se acaban de publicar, pois respecto do que ten que ver co índice de produción industrial, que sabedes que foi un desastre, pechou decembro, pois nos atopamos no furgón de cola, pois díxome, eso sí, que el xa tiña dito que aí vamos ir mal, pero, é dicir, non somos quen de que nos conteste a ningunha das denuncias públicas ou propostas políticas que nos facemos, é dicir, tan sinxelo como pois as cuestións relevantes para este país, e que non se trata de e tú máis, trátase de que se hai un problema grave de destrucción de emprego, como está pasando no noso país, o señor Alberto Núñez Feijóo e o Partido Popular, se foran, digamos, demócratas e entenderan o parlamentarismo como o que é, pois o normal é que recoñeceran este punto de partida para poñerse a traballar
a prol, non, de mudar esta realidade, cousa que non acontece no noso Parlamento, e eu creo que un obstáculo, ademais, o señor presidente da Xunta de Galicia nesta cuestión, é dicir, ele é un César, está laureado, entón, realmente, pois, semella que ou créese as súas propias falsidades, non? É dicir, nin é un bo xestor, é dicir, a un bo xestor, a unha persoa que estea na empresa privada, vos mesmos, é dicir, vende Nova Galicia Banco, cando lle estaban dicindo os organismos económicos que era o peor momento para vender o sector financiero do noso país, o vende e fai este negocio e sería despedido sin indemnización por mal xestor. Non é bon xestor un presidente que en 6 anos case triplicou a débeda pública do noso país. E estes son datos reais. Entón, insisto, eu creo que é un obstáculo o xeito de facer política de Alberto Núñez Feijóo. Bueno, pois veremos que digan os cidadáns cando lles toque pronunciarse nas urnas. Quedei sen tempo, quedame media entrevista, así que proponlle que volva Veña, perfecto. Pasado un tempo para seguir falando das cuestións que están de actualidade. Moitísimas grazas por acercarse hoxe a Correo Televisión. Un placer tela por aquí. Un placer, como sabedes, como a sempre. Despedimos a Yolanda Díaz, a vicevoceira de AGE, a Coordinadora Nacional de Esquerda Unida. Vémonos a semana que ven, dentro de 7 días, falaremos co voceiro do PSDG no Parlamento, José Luis Méndez Romeu.